Entre as recomendacións de Couceiro nunca faltan o que a nos as dúas nos gusta moito, que son Bueno, este é a banda deseñada. Unha banda deseñada, pero unha banda deseñada moi especial, porque non ten diálogo. Bueno, porque na banda deseñada máis importante sempre é o dibuixo, son as ilustracións, non? Pois, entón, as ilustracións, pero neste caso neste, ten un porqué, non? Non ten un porqué, simplemente, a ver... Ai, sí que ten un porqué, porque a situamos nunha época... Pero tamén se falaba. Bueno, máis que falar, era... Isto ven a fío da conversación de antes, que tivemos unha conversación, digo, tipo dos trogloditas, como se podería comunicar. No, pero bueno... Creo que máis que unha lenguaxe, o que había era... Unos ruidos, digamos. Bueno, había comunicación. Deixémolo aí. Vamos a ver, as persoas que son sordomudas teñen comunicación cos que falamos, non? Bueno, había comunicación, vamos a falar había do libro, comunicación, miño. Que sempre é moi importante a comunicación. Este libro de banda deseñada titúlase Troglo Edita. Este Troglo e a súa parella Edita. Bueno, moi significativo. Bueno, bueno o autor, o ilustrador neste caso, que Fon, Kiko da Silva, no 2012, abriu unha escola de diseño, chamase o Garaxe Hermético, e a Escola Profesional de Banda Deseñada, Alán Pontevedra. E un dos seus alumnos pues, foi este Fon Barreiro, unha persoa que, bueno, que estaba traballando, quedou en paro, pero realmente o que lle gustaba era dibuixar. E entón foi facendo, mentre estaba nesa escola, el foi creou dúas personaxes, que son estes dous, Troglo e Edita, e a partir de aí, digamos que foi pulindo a técnica, non, da banda deseñada. El publicou xa outro libro en banda deseñada e pasado este tempo, pois decidiu recuperar esas dúas personaxes e foi pulindo as aventuras e foi seleccionando, porque realmente son, é dicir, cada páxina É unha historia diferente. É como unha historia, efectivamente, sin texto, pero ven sendo unha historia única, non? E entón o que fixo agora pois foi publicar esas, non sei, se chamalas aventuras e desventuras, en algún caso, pero... As aventuras e desventuras dunha parella nun tempo. Eso, unha, a máis creo, é un neandertal e ela é unha homo sapiens. Sempre por diante, non? Pois vale. Bueno, para que vexan tamén que a mistura non quedan mal. Neste caso é moi divertida. A parte que as ilustracións son moi bonitas e moi simpáticas. Pois vámoslo recomendar para todo o mundo. Sí, vai poder ir dirixido a un público máis infantil... Juvenil, pero vale para todo. Pero mundo. vale para todos, para ti e para min tamén, que nos gustan. Pois xa saben, non perdan do autor Fon, de Troglo, Edita.